Nunha liña diferente, pero con igual altruísmo e proxecto persoal, construíse outra editora que ven de estrearse nestes días, O Figurante, unha plataforma creada e financiada polo escritor Albert de Momán, que estrea traducindo a escritora, actriz e xornalista francesa Anne-Marie Cazalis. Tal e como están os tempos, é complicado conseguir recursos económicos para poder leválo a cabo e decidín tamén eu asumir absolutamente o custe das edicións, no? Entón, bueno, colaborando e con criterios externos, pois, por exemplo, na Empla colabora concretamente o meu irmán e a miña cuñada, que son os que traducen, pero a miña cuñada é traductora profesional. O primeiro libro da editora, O Figurante, titúlase Plan 10 poemas de Anne-Marie Cazalis, é un libro sobre a liberdade e a morte que Momán presenta como unha pequena xoia, xa que só foi editado en 1944 e en edición caseira. Agora O Figurante recupera cunha edición en 4 linguas. O libro de Cazalis foi unha descoberta de hai 10 anos que levaba moito tempo detrás dela. Unha rara xoia porque foi unha edición de 250 exemplares en impresión así, digamos, moi feito na casa, e ao adquirir o libro, comprei o libro original en Francia, me din conta que é verdade que ali detrás de todo eso había moita historia, non? Para todos os galegos e as galegas, a lusofonía en xeral, porque, bueno, está en galego-portugués, digamos, sino tamén recoller efectivamente o original francés e despois facer 2 traducións máis ao español e o inglés, non? Este primeiro texto, editado pola editorial que vende crear Albert de Momán, pode atoparse nas principais librarías galegas e ao tempo pode solicitarse vía postal na web da editora.